Galicia despide o 2021 inmersa nunha sexta vaga que deixa récord de contaxios, pero tamén novas restriccións para frear o avance do virus. As normas estarán en vigor ata o 18 de xaneiro con medidas especiais para esta noite de fin de ano. Bares e restaurantes terán que pechar a 1 da madrugada. Mañá pola mañá non van poder abrir ata as 9 para evitar deste xeito os posibles reenganches. No caso dos locais de ocio nocturno, poderán estar abertos ata as 3 da madrugada. A aqueles que non lles compense poderán botar o peche e optar a axudas por parte da Xunta. Ademais, tanto na hostalería como no ocio nocturno xa é requisito obrigatorio a todas horas presentar o certificado COVID para poder acceder. Tamén está en vigor o que o goberno galego denominou toque de non queda. Entre as 3 e as 6 da mañá prohíbese a reunión de non conviventes tanto na rúa como nos domicilios privados. Para esta norma, xa avalada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, hai excepcións, xa que nesa franxa horaria si está permitido sair á rúa só ou acompañado de conviventes. A medida busca frear os posibles botellóns que se poden producir, por exemplo, nunha noite como a de hoxe. Tamén para prever este tipo de concentracións, a Xunta fai un chamamento aos concellos a que durante o toque de non queda peche parques e praias. En moitos municipios, a noite de hoxe preséntase como un auténtico desafío. En lugares como Pontevedra hai deseñados operativos especiais das forzas da orde para previr a celebración de botellóns e o cumprimento do resto de restriccións impostas pola Xunta. Ademais do botellón, preocupan tamén as posibles festas ou xuntanzas que se poidan celebrar no ámbito privado. Ao mesmo tempo, Policía Nacional, Garda Civil e Policía Autonómica vixiarán que aqueles locais que se acolleron ás axudas polo seu peche cumpran e permanezan sen actividade ata o 3 de xaneiro.